atendendo ás demandas dos propios usuarios das instalacións, que dende hai tempo veñen manifestando as súas queixas polo mal funcionamento da piscina. O Bloque Nacionalista Galego solicitará no vindeiro pleno que o Concello asuma a xestión directa do complexo deportivo da Cachada. Para os nacionalistas, esta sería a mellor maneira de garantir a calidade do servizo á veciñanza, xa que, segundo eles, as empresas privadas só pensan no seu beneficio económico. Fano precisamente agora, unha vez concluído o contrato coa firma, e cando o equipo de goberno ten previsto sacar de novo a concurso unha nova licitación. Dende o BNG, o que queremos, polo que apostamos, é pola municipalización do servicio. Pensamos que é o propio Concello o que debe desistionalo directamente para dar ese servicio aos veciños. Porque, ademais, a xestión non está sendo boa coas empresas, que teñen que mirar por o deles. O que vemos, atopamos moitas queixas dos usuarios de que non se está facendo un cuidado das instalacións, non se está repoñendo material, as instalacións están nunhas condicións un pouquiño lamentables. Dende a formación frentista sinalan que as críticas polo mal funcionamento das instalacións non van contra o seu persoal, que si cumpre co seu cometido, que mesmo coa municipalización do servizo vería mellorado tamén as súas condicións de traballo. O que quero deixar moi claro é que isto non é para nada meterse coa función dos traballadores, que están facendo un moi bo traballo. De feito, pensamos que se se municipaliza o servicio se deben de manter eses traballadores, o que sí, o que non estamos contentos é con que unha empresa xestione porque non está ofrecendo un servicio de calidade. Temos que recordar que ao Concello, igual, xestionando a empresa, custa igual cartos, porque custa ao ano en torno a uns 80.000 euros, e o que pensamos é que se debe de municipalizar o servicio dunha vez.